Temos un paquete de última hora para vostede, menos mal que cheguei a tempo. Alégrome porque me han de dar un plus por isto. Case tropezo cun camión e levo por diante a un vello, pero aquí está, Ramón, o raio da empresa. Asine aquí. Este tipo debe de querela moito, Está vostede segura que é a señora Prado? Non conteste, segundo a descripción que me fixeron, está claro que é. Que teñan unha boa viaxe. Coronel, meu querido coronel, non só fuches excepcional nesta fin de semana, senón que tamén agora me enches de sorpresas. A ver, que pode ser? Non mo podo creer. Pasacheste, como te quero? Non che falta de nada, mesmo unha romántica dedicatoria. A ver que lle quere dicir meu rei a súa nena. Una vez oírache dicir que che gustaba moito Bisón, así que merquei este para ti. Dixéronme que é un dos vos. Por favor, acepta cos meus mellores desexos como un galano de despedida. Por razóns persoais, non podrei verte máis. Adeus e boa sorte. Pero serás desgraciado. Moito militar e logo non és capaz de dicir as cousas á cara. Por razóns persoais. Nin que foses a guerra. Aínda que... mellor así. Esta nena é moita muller para un pai foco da patria como a ti. Dille ao teu marido que a túa boa e xenerosa tía cho regalou por Nadal. A miña tía, que a miseria de pensión que cobra, como vai regalar isto? O moi desgraciado sabe que isto non o podo justificar na casa. Teño que pensar algo, este abrigo ten que ser meu. Espera un momento, por favor, volvo enseguida. Sí. Boa tarde. Resulta que perdi o bolso e como necesito urgentemente diñeiro, pensei que vostede podería me prestar algo por este abrigo. Non lle pide demasiado, que xa virei un desempeñalo. Señora, isto é unha tenda de compra-venda. Aquí non prestamos diñeiro a non ser que mereza a pena. Este abrigo si o merece, ademais, é só ata o luns. Parece novo. Non será roubado, non? Pero vostede por que me toma? É novo, é unha agasallo de Nadal. Hai trato ou non? Un regalo. Moi especial debe ser vostede. Bueno, só lle pido 50 euros ata o luns. Ben, prestareille ser 50 euros, pero o luns hai de custar 60. Vale 100 veces máis, pero... trato feito. Nome? Deixe iso, e o enderezo tamén. Mellor que non perdeste recibo logo. Non se preocupe, non o vou perder. Dase conta que calquera que se faga co recibo pode entrar aquí e reclamar este artigo? Ben o sei. Só co número? Sí. Que quere que poña na descripción? Ninguna descripción, grazas. Non é necesario, só poña a cantidad de diñeiro que empresta.
Se non teño ninguna descripción no recibo, como podo estar segura de que me vai devolver o abrigo? Somos de fiar, pero se prefire, pomoslle unha descripción. Non, fíome de vostede. Non fai falla a caixa. Adeus, coronel. Hola, querido. Chegas tarde. Xa sabes como está o tráfico. Que se deteño, prepárasme algo. Que tal lle vai a tua tía? Xa pode erguersela soa? Si, prácticamente xa pode facelo ela toda soa. Igual non necesito ir tan de seguido visitala. Poderíamos aproveitar para ir a algún lugar, non che parece? Un dentista sempre está ocupado, cariño. Ti ben o sabes. Pero poderías quedar con algunha amiga túa e irvos por aí de viaxe. E de onde tiraría os cartos? Se prácticamente todo o que gaño o levo ao banco nas hipotecas e nos préstamos. Va, algo se che correrá. Fixache este novo medidor que comprei. Con isto, saen os combinados sempre igual. Ti sempre tan calculador. Toma, a ver se che gusta. Que é ese papel? Va, un recibo de non sei que atopei no taxi. A ver. Vaya, isto debe ser dunha pánfila desesperada que vai acabar mal o día. Pero por Deus, por que dis iso? Pois porque un recibo de préstamo da Casa Álvarez. Nese establecemento case só prestan a mulleres, porque o dono pide favores especiais e non se cumpre coa data do préstamo. O certo é que ese cabronazo monta o ben. E por que dis que a propietaria deste recibo vai acabar mal o día? Por que vai ser? Ti pensa, muller, perdeu o recibo e non vai poder reclamar o artigo que empeñou, que seguramente custe 100 veces máis. Non sei se é exagerado, non creo que o artigo custe tanto nin que nese establecimento traten así as clientas. Mais ben debe ser unha fantasía túa e dos teus compañeiros que sempre estades a falar do mesmo. Ti nunca me crees, verdade? Pois penso ir eu mesmo a desempeñar o que sexa. Ti non querías un regalo valioso? Pois isto non pode ser o máis. A non ser que queras ir ti a comprobar se tes que facer algún favor. Eu non teño nada que comprobar, ademais, atreveríaste a coller algo que non é teu? Claro que son capaz. O dono ou dona dese recibo xa o perdeu e se non reclamamos nós, quédanse con elos da tenda de compravenda. Está ben, pensando así, gústame a idea do agasallo sorpresa, porque, se non lembro mal, o último regalo que me fixeches foi hai 2 anos. Sempre me vas botar da cara se case me abres a cabeza con aquel litro de colina que che regalei. Por favor, non falemos máis diso que me poña os nervios. Se ti dis que custa por lo menos 100 veces máis, estou disposto a olvidar o novo que me compraches no supermercado. Xa, dubido que ti esquezas algo, pero fareino. Ti non crees que na vida xa xente que só pensa no seu e que pode facerche dano. Algún día has de caer da burra, filliña. Pois espera dese día, voume soñar cos ansiños, veste? Dentro dun anaco, cando termine de ler o xornal. Vai moi ben. Quizá rematemos antes do previsto. Quero verte doxe nun mes. Belén, tráeme a xenda, por favor. Mira, dalle cita para os 20. Viña se ven a 7 da tarde, non? Sí. Queda máis xente? Outros 3, pero antes deberías chamar a tua muller. Leva todo o día insistindo. Ademais, penso que hoxe se che vai a facer un pouco tarde. Moi ben, creo que tes razón. Debe de estar moi intrigada polo agasallo que lle prometín. O que hai enriba da mesa é precioso. A verdade é que ti sí que sabes contentar a unha muller.
a telefonear ao doutor. Belén, a miña muller non colle o teléfono. Ai, cariño, agora mesmo te estaba chamando. Temos moito traballo, non me deu tempo a nada. Belén, chama o seguinte, por favor. Estaba seguro de que non aguantarías ata noite sen saber o que se agachaba detrás daquel papeliño. Vaiche encantar, teño na sala enriba da mesa. É precioso, pero non sei se será do teu estilo. Vexo delicado demais, pero valioso sí que o é. Teño moito traballo, esta noite non sei a que hora vou chegar. Xa me contarás mañán o que che pareceu. Belén, fíxoselle tarde, pode ir marchando se quere, xa me amañousou. Vou seguir traballando. Menudo regalo, levo todo o día mirando para ele. A verdade é que me asombran os detalles do doutor. Poucos homes fan cousas así. Parece antigo. A min estas cousas sempre me asusta collelas. Parece como se fosen rachar. Este o agasallo. Va, que precioso. Ben, deixa, que se me está facendo tarde. Hai que ser parva, que maneira de enganarme. Pero ese cabrón da tenda de compraventa vais a acordar de quen sou eu. Isto non vai quedar así. Agora mesmo vai ver do que son capaz. Vai a ver ese. Pero é posible que poden enganar tanto unha persoa. Non me podo creer. Señora, agarde, que baixo con vostede. Fai un día precioso, verdade? Hoxe saí de traballar un pouco antes. Xa sabe, unha cita.